Bo día. Imos realizar o sorteo da fase de ascenso junior masculina. Son dous grupos de 4 equipos que xogarán unha liga e unha volta. Os equipos clasificados hai que contar coa salvedade de que os equipos da mesma delegación non poden xogar no mesmo grupo, co que para eso comezaremos sorteando primeiro os equipos que xogan en cada grupo e logo sortearemos os números. Os equipos clasificados son Estudiantes J08, Campus Xuncas Cambre, Esclavas, Baloncesto Narón, Estudiantes Azul, CB Allariz, Compañía de María de Santiago e PBB A. Neste caso, Campus Xuncas Cambre e Esclavas non poderían xogar no mesmo grupo, que son os que teremos que separar. Comezamos co sorteo dos grupos. Estudiantes, Cambre, Esclavas, Baloncesto Narón, Estudiantes de Lugo, Allariz, Compañía de María e Porriño. Si coincidiran, iremos sorteando os grupos de xeito alternativo. Si coincidiran os dous no mismo grupo, saltaremos o seguinte. No grupo A, Campus Xuncas Cambre. Grupo B, Compañía de María. Grupo A, PBB A. Grupo B, Estudiantes J08. Grupo A, Baloncesto Narón. Grupo B, Esclavas. Grupo A, Estudiantes Azul. E Grupo B, CB Allariz. Unha vez configurados os grupos, que serían no grupo A, Campus Xuncas Cambre, PBB A, Baloncesto Narón, Estudiantes Azul, e no grupo B, Compañía de María, Estudiantes J08, Esclavas e Allariz. Imos a facer agora os números. No grupo A, con número 1, Estudiantes Azul. Número 2, Baloncesto Narón. Número 3, Campus Xuncas Cambre. Número 4, PBB A. Imos agora co grupo B. Número 1, Esclavas. Número 2, CB Allariz. Número 3, Estudiantes de Pontevedra. Número 4, Compañía de María de Santiago. Con isto quedaría finalizado o sorteo da fase de ascenso junior masculino.